Temos a perspectiva de clase e a orixe que deu lugar a esta xornada de loita internacional, porque o 8M é loita, é reivindicación, é traballo, é dignidade e é clase, por moito que haxa quen queira desvestilo desa condición. Día Internacional das Mulleres Traballadoras! As traballadoras galegas seguen ocupando maioritariamente traballos temporais e a tempo parcial. A fenda salarial acúrtase só porque sube o salario mínimo, pero cada vez hai máis traballadoras pobres e isto vai determinar as prestacións futuras. Os traballos feminizados seguen a ser minusvalorados económica e socialmente, malia os escasos intentos legislativos por identificar e diminuir a fenda salarial. E fronte ao acoso e a violencia laboral que seguimos sufrindo as mulleres en todos os sectores, as denuncias deben ser investigadas con celeridade e concluir con sancións exemplarizantes. En as profesións con alto risco de sufrir violencia no traballo, exiximos un dispositivo de alerta xeolocalizado que permita facer unha chamada de emerxencia. Non podemos volver ter outro caso como o de Teresa. Non queremos volver ver outra muller asasinada, nin na casa, nin na rúa, nin no posto de traballo. Basta de violencia machista. Só unha acción combativa nos lugares de traballo, nas urnas, na negociación colectiva, nos fogares e nas rúas, poderemos avanzar. Compañeiras, hoxe aquí tampouco podemos mirar cara a outro lado, diante do ataque imperialista capitaneado polos Estados Unidos e Israel. Non hai dereitos para as mulleres nun mundo en guerra. É unha hipocrisía que quen bombardea, invade e ocupa queira vendernos as súas guerras como unha liberación, mentres mata nenas nunha escola e sementa o terror. Desde o feminismo galego e de clase, comprometémonos a loitar contra as discriminacións, incorporando a perspectiva de xénero na nosa acción sindical, combatendo o capitalismo, o imperialismo, o colonialismo, o machismo, o racismo, o fascismo en todos os signos